Moi bons días, benvidas e benvidos a un novo foro del Correo Gallego centrado hoxe no presente e no futuro do noso agro. Imos falar de como está agora mesmo o sector agrogandeiro, das preocupacións nesta recta final do 2024. Imos facer con tres persoas que coñecen ben o sector dende diferentes perspectivas. Hoxe están connosco Roberto García, secretario xeral de Unións Agrarias. Moi bo día. Hola, moi bo día. Benvido, moitas grazas. Jesús González, presidente de Ternera Gallega. Que tal, Jesús? Bos días. E Jorge Iroa, director de compras de Begal Seroski. Moi bo día, Jorge. Que tal, bo día. Benvido tamén. Bueno, pois, como dicía, tres perspectivas distintas para analizar as fortalezas e debilidades do sector nun ano non exento de complicacións, como case todos, non? Pero este, en particular. Vou comezar por Roberto, como secretario xeral de Unións Agrarias, organización de referencia pro noso rural. Nesta recta final de ano, cales son agora mesmo as maiores preocupacións que ten a organización? Bueno, temos que situar que estamos nun ano especialmente complexo. Un agricultor, un gandeiro pode ser moi bo empresario, facer as cousas moi ben, pero logo hai elementos que non controlamos, como a climatoloxía, que pode botar por terra todo o que acaba de pasar. O que pasou co COVID é unha realidade. Vimos dunha pandemia onde nos someteron a un sistema de estrés onde o sector primario creo que deu un exemplo de garantizar o abastecemento de alimentos sin especular, sin que houbera un encarecemento. Puxo de manifesto de que o sector primario, a alimentación das persoas, é algo máis que un sector económico, é un elemento sustancial nun país. Por lo tanto, a soberanía alimentaria e o futuro do país ten que ver, en primeiro lugar, ca alimentación da población, pero ten que ver tamén con outro elemento moi importante, que é a xestión do territorio. Sin agricultores, sin gandeiros, hai abandono, hai lume, hai lobos e xabarís. E ese ten uns costes económicos moi importantes. Por lo tanto, o que neste momento nos ten que preocupar, o noso modo de ver, son dúas cousas que leva tempo cambialas. O primeiro dos elementos é a edad elevada dos titulares de explotación. Nos próximos 10 anos se van a xubilar 2 de cada 3 titulares de explotacións. Se non somos capaces de resolver o problema de relevo xeneracional e incluso de mão de obra para as explotacións que están as máis punteiras que necesitan mão de obra allea, pois vamos a ter un futuro complicado. Pero non chega solo con encontrar persoas que se queiran incorporar, temos que crear unhas condicións que lle sean atractivas, e non solo de que sean rentables as explotacións vía precio, vía axuda, senón de que vivir no rural non signifique renunciar como ciudadano a unha serie de direitos básicos da educación, da sanidade, das telecomunicacións. Por lo tanto, ese entorno medianamente asequible e imprescindible a parte de explotacións rentables. E o segundo elemento que ten difícil solución, porque a parte de costoso é moi difícil de xestionar, é que temos 13 millóns de parcelas. Temos un problema importante de minifundismo, que os procesos de concentración e de mobilidade de terras non son suficientes. Nos últimos 50 anos mobilizamos unha media de concentracións de apenas 7.000 hectáreas ao ano. Por lo tanto, temos un problema real porque da nosa competitividade en costes é imprescindible, porque dado o tamaño de explotacións que temos, seguirnos mantendo. E esa competitividade ven por ter base territorial. O 60 ou 70% dos gastos dunha explotación é a alimentación animal. Por lo tanto, se non somos capaces de resolver o problema da terra e o problema do relevo xeneracional, estaremos en dificultades. O sector, en primeiro lugar, pero tamén o país, porque o papel do agricultor e o gandeiro trascende moito máis alá de ser 13 e 15.000 explotacións, senón é un problema de base para a alimentación e é un problema de base para a xestión do territorio. Bueno, pon Roberto enriba da mesa moitas das cuestións que seguramente preocupan os gandeiros e a industria de Ternera Gallega, unha industria moi potente, non? Que dá mostras dunha enorme fortaleza, aínda con moitas dificultades tamén, por suposto. Non sei, no caso de Ternera Gallega, se suman algunha cousa máis a estas cuestións que poñía enriba da mesa Roberto, que son as que preocupan agora mesmo en Unións Agrarias, pero tamén entendo que na súa organización, non? Moitas delas. Bueno, vamos a ver, todo o que estamos a comentar efectivamente forma parte do entorno rural. Quizás o mellor eu por engadir algunha cuestión a maiores e poñer algo máis encima da mesa, pois trataría de falar de que no medio rural agora mesmo é necesario deseñar
políticas de discriminación positiva. Eso é fundamental se queremos manter a poboación no rural. En que sentido? Pois tratar de favorecer que a xente nova non marche, non abandone o medio rural. E hai moitas medidas que se poden poñer en marcha que favorezan esa permanencia. O acceso á vivenda que tanto se cuestiona nas zonas urbanas, moitas veces tamén ese problema hai no medio rural. Cada vez hai máis problemas con as licencias urbanísticas, cos permisos, e parece que facer unha casa no rural dentro de pouco nin que estuveramos na Castellana en Madrid, non? Eso é un aspecto importante. Lóxicamente, outro aspecto importante é que neste momento crea moita inseguridade e as eivas que aínda hai no ámbito das comunicacións. Das comunicacións por terra, por decir de alguma maneira, tamén nas comunicacións online, o que son as novas tecnoloxías. Eso é un aspecto fundamental se queremos que a xente nova se plantexe vivir no rural. O primeiro paso para min é que a xente nova este disposta a vivir no rural, a quedar no rural. O seguinte paso é, ademais de quedar no rural, que teña unha actividade agropecuaria, unha actividade productiva, que ao mesmo tempo revitalice e xenere riqueza no rural. Unha cousa ten que ir parella coa outra. Temos que combinar atractivo do rural con rendibilidade no rural. Eso é o que de alguna maneira pode facer que a xente nova quede aí. Despois, a partir de aí, se temos, digamos, efectivos productivos, podemos establecer políticas específicas para o sector. Lóxicamente, no mundo da carne nos preocupa moito o relevo xeracional. É un sector onde os titulares das explotacións teñen unha idade avanzada en moitos casos. Tamén posiblemente no medio rural, no ámbito do sector cárnico, é máis necesario aínda unha reestruturación das explotacións. Produciuse noutros sectores, como por exemplo no caso do sector leiteiro, ou tamén houve unha modernización moi significativa no caso do sector vitivinícola. No sector cárnico, esa reestruturación, esos avances ainda están nunha gran maioría pendentes. Digamos que no sector cárnico, sobre todo no que é o vacún, temos aspectos moi importantes ao noso favor, porque hai unha calidade manifesta do produto, pero ao mesmo tempo temos que ser tamén competitivos a hora de producir. Non pode ser que a ventaxa que dá a calidade ao mesmo tempo a merme, digamos, a infraestrutura que temos en Galicia. Como ben apuntaba antes Roberto, o tema do minifundismo nas explotacións é un aspecto moi negativo. É un aspecto que moitas políticas que se levan feito desde a administración non son o suficientemente proactivas nese campo. Parece que se avanza e os avances se cuantifican en hectáreas, en territorios concretos, son pequenos e son moitos anos xa gastando cartos. Despois, hai tamén un desbaraxuste importante no gasto de cartos en temas de políticas antiincendios. Nos pensamos que o mellor apagalumes, por decir de alguma maneira, é o gando, é a gandería. Entonces, moitas veces, eses cartos a mellor se canalizaran a través da gandería, pois igual era mellor que canalizalos en brigadas, en avións e cousas por o estilo. Creo que isto a mellor trascende incluso este foro, porque creo que son cousas de moita máis enxundia e de moita máis de ter moito máis unha visión casi a longo plazo. Moitas políticas se deseñan a curto plazo, así é moi difícil tamén manter o gandeiro no rural, porque hai unha cuestión, e é que as políticas sectoriales son tan cambiantes que a xente tamén se desespera un pouco e se desanima. Bueno, pois claro que é amplo, porque os temas son gordos, non? Os que están saindo agora no comezo da charla. Jorge, o fío que apuntan aquí Jesús e Roberto, dende Megalsa, empresa líder en distribución alimentaria en Galicia, pois estades tamén preocupados, non? Polos produtores, non? Que tedes esa relación próxima con eles e tamén de defensa, non? Dos seus produtos, porque buscades ese produto de proximidade. Tamén vos preocupa que se manteña esa explotación viva e rendible en Galicia.
Sí, a ver, por supuesto, ¿no? O sea, Begalsa en su política de apoyo, ¿no?, a los proveedores y productores locales, porque entendemos que ayudamos al entorno, al desarrollo, para nosotros es básico, ¿no?, que apoyar al productor. A ver, Roberto hablaba, ¿no?, de la importancia del sector primario. Es el primer eslabón de una cadena. Está el sector primario, está la industria, está la distribución, y yo siempre pongo al consumidor. Es decir, tenemos que trabajar todos juntos desde el sector primario a ofrecerle al consumidor el producto que nos demanda, ¿no? Evidentemente la cadena empieza por el sector primario. Si no hay sector primario, pues podemos hacer lo que tal, que no podemos llegar al consumidor. Entonces es importante que gane dinero, evidentemente que haya un proyecto que se profesionalice y que sea rentable, porque si no, al final, en el rural, pues no van a hacer su negocio. Pero fixo un esforzo o sector primario tamén nos últimos anos, non? Por profesionalizarse. Por supuesto, porque es la clave, ya digo, de trabajar todos juntos, empezando por ellos, para ofrecer al consumidor los productos que al final demandan, ¿no? Pero mira, yo recuerdo hace años, en un congreso que nos juntábamos fabricantes y cadenas de distribución, que un alto directivo allí en un corrillo dijo, oye, es que igual en unos años va a haber productos que no vamos a poder consumir. Yo lo escuché y dije, bueno, este es un poco alarmista, pero eso fue hace 2 años. Pero es verdad, si no mimamos, si no cuidamos al sector primario, pues va a haber productos que al final no vamos a poder consumir. Nosotros ahora estamos viendo constantemente, hablamos del relevo generacional, pero panaderos. O sea, nosotros en cada tienda procuramos tener el mejor panadero de la localidad. Pues no hay relevo generacional y cada día la responsable de la sección, Jorge, que cierra este, que cierra el otro. Entonces hay que mimar, hay que cuidar, hay que trabajar, hay que hablar, y para que la cadena funcione, y ya digo, empezando por el sector primario, que es el que tiene que estar aí mimado. Bueno, que faltan panadeiros e tamén falta xente nas explotacións tamén para traballar. Falta moita man de obra, non? Mira, eu planteo sempre unha cousa, continuamente os gobernos falan da necesidade de incorporar xente nova ao campo, de novas explotacións. É máis fácil que non se vaya xente que tratar de buscar xente que se vaya. O relevo xeracional suele se producir dentro da mesma explotación con algún familiar directo que se incorpore. E o primeiro no que temos que loitar, para poñerle un pouco de salsa dado que está a distribución aquí, é que o agricultor e o gandeiro teñen que ser dueños do seu produto e ten que cumplirse a lei de formar os precios de abaixo para arriba. Si a gran disfunción que hai entre o peso que ten a distribución e o agricultor ou gandeiro individual e se aplican os precios de arriba a baixo como sempre e hai márgenes de abusivos, é dicir, en produtos que non requiren transformación, é dicir, cando unha leituga, un tomate, un allo ten un 450% de marxe comercial, algo estamos facendo mal. Cando Galicia, o marxen que pode ter de competitividade que lle dá a climatoloxía polo forraxe no vacuno leite de carne, termina quedando, dado ese poder diferente de negociación na mau da industria da distribución, algo facemos mal. Como é posible que onde está a mitad do leite os gandeiros de España teñan o precio máis barato de toda España, pero con diferencias de hasta 4 e 5 céntimos con respecto á media? Moita disfunción. Cando a normativa europea e a española, cando ese consumidor que manda pola mañá lleven unha conciencia animalista e lleven unha conciencia medioambientalista, que me parece moi ben, pero despois non está disposto a traducila en pagar un pouco máis porque ese coste que lle impón ao gandeiro ten que poderselle repercutir ao coste de produción, hai un problema. Cando nos ven ese ámbito de querer protexer o lobo, pero ese mismo profesor universitario ou ese técnico medioambiental protexe o lobo, pero di que lle dé de comer o que apenas alcanza o salario mínimo interprofesional, estamos empuxando para fora a ese proceso. Eu creo que ao final a economía das explotacións, que é o primeiro que temos que resolver, antes que outra cosa, basase en 3 patas. É unha banqueta de 3 patas que, si falla unha delas, perde a estabilidade. Unha primeira pata ten que ser
o precio do produto. E, polo tanto, se hai unha lei que proíbe vender por debaixo de costes de produción, como unha administración pode permitir que se este vendendo os becerros por debaixo do que ela dice que costa producir un kilo? Como se pode vender un kilo de uvas de Ribeira Sacra a 50 céntimos cando a administración dice que producir un kilo de uvas na Ribeira Sacra costa un 60? Hai elementos suficientes na lei para poder intervir de oficio. A segunda parte son as axudas públicas. É dicir, temos unha PAC non para protexer os agricultores e gandeiros, senón para protexer os consumidores. Sin a actual política agraria comunitaria, o litro de leite ou o quilo de carne tendría que estar ao doble de precio se aplicamos costes. Pero non só non pasa eso, senón que permitimos firmar convenios con terceiros países donde non se lles van exigir as mesmas condicións nin medioambientales, nin laborales, é dicir, hai un claro dumping e o que se chaman as cláusulas piso non se están aplicando. A España ven todos os anos cerca de 4.700 millóns de euros, pero se reparten non con criterios de necesidade e renda, como dice o informe de Draghi, senón en base a uns direitos históricos e en base ás hectáreas. Por lo tanto, non cobra máis quen malo necesita, senón quen máis direitos históricos ten. Ou cambiamos esa dinámica, ou vai ser moi difícil manter a actual situación da cesta da compra. Nos últimos anos, a cesta da compra encareceuse en torno a un 30%. Os salarios encareceros en torno a un 12%. Ou facemos un exercicio equilibrado, pasará como cos pisos, que o alquiler levas a mitad do sueldo das persoas, co cual creamos un problema. E o terceiro que aqueles elementos que producimos teñen que redundar donde se producen. E iso váleme cando falamos das enerxías eólicas, dicir, non poden expropiarme un solar eólico porque por ali pasa o aire a unha velocidade determinada, non vale calquer toxeira como se fora unha toxeira, senón como un solar eólico. Por lo tanto, ten que se beneficiarse o propietario dese terreno, pero ten que beneficiarse tamén aqueles que pagan daños colaterales, que é a comunidade onde está instalada. Por lo tanto, a enerxía para ese tipo de comunidade ten que ter un precio diferenciado para a explotación o mismo. E o mismo podemos dicir cas placas solares, ou o mismo podemos dicir con outro tipo de enerxías renovables que se está producindo no rural e da que non participamos apenas o 1% do volumen de negocio que se produce. E a terceira pata son a degeneración de empleos no rural. Os novos programas de inversión europeos a España apostaban por unha economía verde, por a digitalización e por ese entorno rural. Eu escoitei onte unha reflexión ao anterior secretario xeral de UGT, Cándido Méndez, que se presentou un libro aquí en Santiago, que me fixo pensar. El falaba de decir, oye, hai 8 de ciudades que teñen unha presión a vivenda fora do normal. Madrid, Barcelona, Sevilla, Coruña. Por que se producen esas 8 ciudades esa presión? Porque todos queren ir vivir ali? Non, porque ali é onde está o traballo. É dicir, o que atrae a presión sobre os pisos é a necesidade de traballar. Si hoxe as novas tecnoloxías, o traballo a distancia, permiten deslocalizar e pensar, e o medio rural permite unha calidade de vida, porque en vez de pensar como facemos para construir máis pisos na Castellana, non pensamos en como facilitar deslocalización que nos permita que se podan instalar, pero para iso hai que ter servicios públicos e hai que ter comunicación. Por lo tanto, eu creo nese futuro, pero creo que o primeiro que temos que facer é que un agricultor e un gandeiro ten que ter uns ingresos mínimos que lle permita vivir dignamente. O segundo, ten que ter a capacidade de negociar o precio do seu produto. Non pode ser que o agricultor é o único que non fai factura. A él lle fan a factura do que vende e a él lle fan a factura do que compra. Eu mañá venmo do pienso e traime a factura, non negocia comigo a comer o kilo de pienso. Mañá ven o supermercado ou outra tata a buscar o becerro e me dice ela como paga. Como eu teño un produto perecedereiro que non podo negociar, decir, non cho vendo, non lle queda outra. Cando me ven a vendimia, ou lle vendo as uvas polo que me dan ou as tiro. Cando me ven o leite, ou bebo e fago queixos todo o día, ou teño que venderlo polo que ven. Esa dinámica non está. E aí é onde é necesario un equilibrio público. Francia inventou nunca a figura do mediador. Cando non hai un acordo de negociación entre a industria do leite e os gandeiros, hai un mediador
que é o que intervén nese mercado. Cando pasan outros sectores pasa o mesmo, e aquí creamos unha lei de cadena onde se dice que non se pode pagar por menos do que costa producir, pero fixemos un placebo. Creamos o político quedou tranquilo porque dice, non, xa están ustedes protegidos e eu sigo estando como estaba, que ao final son os mesmos os que siguen poñendo o precio. Agora lle damos vos a distribución, que supoño que quería decir algunha cousa, pero aquí Jesús, falando de prezos, entendo que tamén é unha preocupación para ternera gallega, non? Bueno, os prezos sempre son unha preocupación para calquera sector produtor. O que pasa é que, bueno, os prezos moitas veces hai que pensar que na construción do precio influyen moitos factores. Digamos que tamén hai que analizar que moitas veces o prezo dun produto depende dos custos de produción. Nos custos de produción a competitividade é distinta entre territorios, entre rexións, entre formas de producir. Entonces, o que é a conformación do precio é un tema sempre complicado, pero o que sí está claro é que cada gandeiro sabe perfectamente se a final de mes ten un balance positivo ou non. E iso hai que leválo digamos, a tres cuestións. Por un lado, en ganar en competitividade, ser máis competitivo el. Segundo, as administracións o que non poden estar torpedeando a súa labor. Eu creo que a administración europea, non me vou a quedar en Galicia, ni me vou a quedar en España, vou a falar de Europa. Europa saca unha cantidad de legislación anual impresionante. Nótase que hai moitos funcionarios traballando desde o punto de vista legislativo. E digo que saca moitas normas, porque as normas de tantas que saca moitas veces hasta chocan unhas coas outras. Por un lado se está defendendo unha cousa, por outro lado se está defendendo a contraria. Unha vez se fala de que o agricultor poida estar nun entorno amigable, por outro lado estarlle protexendo o lobo ou o xabarín para que lle coma os xatos. Entonces, quero dicir que non se legisla con objetividade. Cada ministerio, cada departamento, cada dirección xeral vai ao seu aire, cada un saca as súas políticas, efectivamente, algunhas con un certo sentido de placebo, como ben dicía Roberto, e con eso quedou tranquilo, pensa que ele xa fixe a súa labor. Non, porque ao mellor o que estás poñendo choca totalmente coa realidade. Non se fan moitas veces ou non se toman moitas veces decisións transversales. Non, toma cada un o seu feudo, tal, saca a súa normiña, hai uns cuantos que lle aplauden, estupendo, os animalistas están contentos, os outros tamén, e alguén se jode. Entonces, eso ten que acabar. Non se pode estar por un lado tendendo a man e por outro lado dándoche cabara. Non, eso é algo que non se vai a ningún sitio. E despois, ainda por encima, moitas veces, cando veñen problemas serios, como son, e viuse fai pouco, con enfermedades, ou casi ainda se está vendo, depois resulta que colla todo Dios de sorpresa. Ahora, para proteger o lobo, todo Dios anda fino que... como a centellas andan, pero ao mellor ven unha enfermedade, como foi a enfermedade hemorráxica bovina, ou outras veces a lingua azul, e entonces non hai políticas, nin hai medidas xa previstas, non hai nada. Entón, hombre, eso creo que, de alguna maneira, demostra que un pouco a administración creo que está un pouco olvidada ou ten olvidado o sector primario. Moitas veces o sector primario pensa que con darlle unhas axudas como a can tira unhas migallas ás palomas, con eso xa está solucionado. Creo que eso non son políticas boas. E creo que eso fai ao mellor 20 ou 30 anos atrás non había ese tipo de políticas que de alguna maneira entre elas mesmas se contradicían. Efectivamente, de pouco vale ter unha lei de cadeas e despois non se aplica con sentido común. De pouco vale ter facer un apoio ao sector produtor se ao mesmo tempo lle pos pedras diante para que tropece. Eso hai que mellorarlo. E eso afecta ao precio do produto. E eso afecta moitas veces a propia o incluso o consumo dese produto. E claro, se o consumo disminúe, volvemos a darlle a volta ao círculo. Quero dicir con isto que unha cousa moitas veces conleva a outra, pero entre elas se retroalimentan e non sales dese bucle. Eso é algo que pasa bastante cos precios. Nos, no caso de ternera gallega, os precios sí que nos preocupan, e tamén nos preocupan porque moitas veces hai elementos discordantes no mercado. De repente funciona unha exportación para un país concreto e hai un desabastecemento do mercado interno. Lóxicamente, eso provoca un encarecemento do noso produto.
pero ao mesmo tempo tamén había que saber por que se produce ese desvío de un produto noso para esos países. Cando agora Marrocos, non? Sí, Argelia, neste caso agora máis Marrocos, un pouco de diferencia entre Argelia, que Argelia fundamentalmente leva carne conxelada e Marrocos leva animais vivos. Entonces, claro, se o levan animais vivos, o país ou un dos países máis afectados é España, por proximidade. Se é carne conxelada, calquera país europeo pode mandar... Pero non vai haber desabastecemento de ternera gallega. Bueno, non vai haber desabastecemento, entre comillas, todo depende as desviacións que haya das producións. E ao fin e ao cabo, todo depende do que cada un pague na súa zona. Moitas veces estes países cos que a Unión Europea incluso ten acordos comerciais se permiten subvencionar, dar unha axuda directa sobre o produto. Eso tamén terxiversa os mercados, cousa sorprendente, volvemos outra vez hacia atrás, que a Unión Europea sempre tan preocupada por a libre competencia, por a libertad de mercado, todo eso, e depois en cambio se permite que un país calquera actúe con medidas de Estado e che afecta ao teu mercado interno, pero a mellor tamén igual interesa, porque eso tamén abre a porta a importar ese mismo produto de terceiros países cos que tes acordos comerciais para venderlle coches ou tecnoloxía. Quero dicir que hai un batiborrillo de cousas tamén consecuencia de outra cuestión, e é que o mundo está globalizado. Entón, nun mundo globalizado non é fácil. Entonces, o sector primario, digamos que é un sector relativamente débil frente a ese mundo globalizado, e eu creo que todas as organizacións que estamos no sector e as propias administracións temos que velar por ese sector primario. A ver a distribución, que tamén terá algo que dicir en todo isto do que estamos falando. Jorge, despois do que se ha apuntado por aquí. Primero tamén aclarar, ¿no? A ver, yo no vengo como representante de la distribución, yo soy de Vegalsa, entonces yo puedo hablar de lo que hace Vegalsa. Pues falemos do que fai Vegalsa. De lo que hace la cadena de distribución. Y lo digo por lo que habla. A ver, para mí el dialogar, como hoy estar aquí, es decir, para mí es fundamental que haya diálogo entre toda la cadena de valor. Y antes lo decía, o sea, empieza en el productor, industria, nosotros y consumidor. Nosotros, en muchas categorías de productos, dialogamos con la industria y en otras con la producción directamente. Y es ahí donde realmente en esas conversaciones directamente cuando estamos hablando con el productor, nosotros tratamos, o sea, somos conscientes de que tienen que ganar dinero y tiene que ser rentable. Eso lo tenemos claro. De hecho, mira, hace 15 días cogí el día y me fui a ver 2 productores de huerta y una explotación de huevos. La gerente de la explotación de huevos, ya doy muchas pistas, me dijo: Jorge, es la primera vez que me viene una cadena a hacer una visita a mi explotación de gallinas. Y yo, bueno, pues chicos, nosotros es lo que hacemos. Es decir, nosotros nos gusta hablar con vosotros para conocer los problemas que tenéis y que realmente, que hagáis un trabajo que nos encaja a nosotros, porque nosotros tenemos que conseguir y darle ese producto al consumidor. Roberto hablaba del 400%. Bueno, yo no sé, en algún producto pues igual hay esos márgenes. O sea, nosotros, quiero decir, hay que buscar, la cadena tiene que ser rentable en todos los eslabones. Y luego hay otro tema, es decir, el consumidor también marca una regla de juego. Es decir, si yo sí, que antes hablábamos, antes de empezar, ¿no? Nosotros, toda la distribución, somos competidores y vigilamos los precios que pone. Si yo veo un día en un supermercado de la competencia un precio, voy para atrás. Digo, oye, ¿cómo se puede estar vendiendo aquí a este precio? Porque para llegar a este precio hay que... Entonces, bueno, para mí es hablar siempre, dialogar, que es, ya digo, o sea, con los productores nosotros es que constantemente estamos hablando. Y yo también quería poner un ejemplo. Cuando fue después del COVID, que hubo un problema de huelga de transporte, el sector cárnico se puso patas para arriba. Nosotros hicimos conversaciones, además me acuerdo, mes de agosto, todas las tardes. Como no nos daba tiempo a ir a visitar las explotaciones, en la empresa los recibimos, ¿no? 3 y 4 ganaderos cada tarde. Y después de haber hecho aquellas conversaciones, yo le decía a los que compraban la carne: oye, tenemos un lío tremendo. Todos los que han venido por aquí, el 80%, por no decir más, es que tienen más de 60 y pico años. O sea, es que aquí como no
como no hagamos algo, vamos a tener un lío. Te hablo de hace 3 años. Y el relevo generacional que dicen... Sí, está ahí. El problema está ahí. Lo vemos y tenemos que mimar a esta gente del rural, que haya relevo, que se quede, luego evidentemente que tenga infraestructura, que es un problema, pero que tenemos que entre todos, pues lo que estamos haciendo, hablar, ver cómo podemos ayudar, la administración que nos escuche, pedirle cosas, que nos ayude, porque igual aquí también en esa cadena que yo hablo, pues la administración también juega un papel importante. Bueno, ten que ser a primeira interesada, non? Para eso vela para ayudarnos por los intereses de todos, non? A todos a conseguir potenciar el rural, que al final es clave. Quédanos pouco tempo, vamos pedir unha mensaxe final, Bueno, máis que mensaxe final aquí para que non vaya todo de guante blanco. É bo que falemos con algún exemplo, senón non é creíble todo isto. É dicir, eu entendo perfectamente que un produtor ten que ser consciente de que é imprescindible a industria para poder funcionar, porque, por desgracia, non soupemos facer cooperativas de industrialización e de comercialización, nin siquiera naqueles temas nos que éramos líderes, como no leite. Fomos o grupo lácteo, ou fomos os intentos, nunca ao final cuajaron. Hai que facer esa autocrítica tamén. Sí, sin lugar a dudas. De feito, apostamos aquí por un modelo cooperativo que nos debe facer pensar a todos. Nós temos moi ben resolto as cooperativas que nos venden cousas, que nos vende o mineral, que nos vende as botas para ir a cazar, que nos vende as patacas, que nos vende o aceite, pero non temos unha sola cooperativa que funcione que nos venda o que nos producimos, que é onde habría que poñer ese valor añadido. Cando falamos de exemplos concretos da lei de cadena, e aí pues, excluímos a Vegalsa para que non se sinta aludida, o precio é hoxe transparente nas estadísticas e na información, canto costa producir un litro de leite, a como se lle paga ese litro de leite ao gandeiro, e todo eso se publica en información mensual. O único que non sabemos cando se perde a pista, entramos no túnel do tempo, é a como lle vende a industria, a distribución, e cales son os costes da industria e da distribución, porque claro, para poder falar que o litro de leite que paga o consumidor a 90 céntimos e que lle pagan ao produtor en Galicia 42, donde van esas márgenes de intermediación, non nos sabemos por que non aparece. O mesmo que parece, dicir, oye, si temos 130.000 canales en ternera galega, ou máis ou menos por aí, escritos, é un volumen de carne que non nos deberá preocupar comercializalos no punto top. A carne de Galega Suprema non vai a ser o abastecemento de carne general, non é o viño de mesa, e, polo tanto, de Vega Sicilia non debe estar preocupado pola cantidad de millóns de litros de mesa que ten a Mancha. Pero os primeiros que temos que xogar a darlle valor a eso teñen que ser os propios produtores. Se cando hai unha pequena especulación, os primeiros que lle metemos a bomba de relojería á propia denominación somos nós, e dentro, cando nos abandone o que veo especular, logo temos que volver, pois algunha reflexión. Pero eu quería terminar nesta parte de decir, ou a distribución e a industria e os produtores. Facemos unha reflexión de que se cumpra o espírito da cadena de darlle transparencia, e pois ten que haber un observatorio de precios e ten que ser gallego, porque producir un kilo de carne en Galicia non ten o mesmo coste que na Mancha, un kilo de uvas na Ribeira Sacra que en Castilla-La Mancha, e logo que haxa un margen de comercial, dicimos cubrir costes. Non, mira, un empresario agrario ten que ter tamén o seu margen de beneficio que lle permita. Si fóramos todos transparentes nese proceso, pois eu creo que non deberá haber problemas en que aceptáramos costes de produción, que aceptáramos mesa de precios e que aceptáramos indexación. Indexación quere dicir que nos referenciáramos a índices objetivos non manipulables, que se sube o coste de produción porque houve un kil que arrasou co millo, ten que haber unha repercusión no coste de produción, e se baixaron as materias primas e a mí me costa producir menos, modificamos. Desde o momento que hai unha lei de contratos que obriga que ten que ser un contrato mínimo dun ano, máis que facer a triquiñuela de facerlle unha oferta baixa porque o gandeiro renuncie a ese contrato, fagamos un contrato a largo plazo. Usted ten garantizado o abastecemento, eu teño garantizado quen me compra, e o precio, como non podemos poñer un precio fijo, porque estamos falando de que hai moitas variables, a guerra de Ucrania, a climatología, o precio do cereal, pois indexemos a índices objetivos que me permiten.
E un tema elemental e clave. Dicío antes Jesús, é certo que Bruselas, na anterior etapa, antes das grandes movilizacións, pretendeu impoñer unha agenda verde que logo se deu conta que era inaplicable, e houve un cambio de estrategia, de xeito que deulle certa libertad a cada comunidade autónoma e a cada país a adaptar ese principio a facer. Hoxe aquí, por exemplo, o que hai 6 meses era imprescindible, que era comprar un macrotrator e unha macra cisterna para inyectar o purín nas fincas, hoxe estamos pendentes de que a propia Xunta pode nos eximir deso. Pode eximir deso con un informe de bueno, pues non está aí. Hai gandeiros que están gastando miles de euros nunha inversión que ao mellor pasado mañá non lles fai falta. E hai outro tema. Non nos podemos estar queixando todos os días que temos 600.000 hectáreas. 600.000 hectáreas aptas para a produción de forraxe, é que todos os anos importemos 3,5 millóns de alimentación animal que nos costa en torno a 700 millóns de euros. Que non temos que facer grandes negocios fora, poñer en utilidade esas fincas. Pero claro, eso non nos damos feito se pretendemos que o que está en activo teña que alquilar 18 parcelas para dar xuntado unha hectárea, que gasta máis en rodas e en gasoil de andar dunha a outra que de poder comprar fora. Por lo tanto, temos moitas ferramentas que dependen, e iso ten que facelo a administración, non o pode facer cada gandeiro, non se pode facer voluntariamente, e ten que haber un instrumento para disciplinar os que teñen o poder de decisión. É dicir, mañá a distribución decide que o precio do leite volve estar a 80 céntimos ou a 70, e van implicado, porque o fai no primeiro, van todos os demais nesa competitividade. Que pasa? Van de quitar eses cartos á industria? Non, a industria dice, usted me ten que vender este que fai a industria. Oiga, gandeiro, baixeiche 14 céntimos no último ano. Esa é a realidade. Non preguntan se con 42 céntimos a ti che é rentable ou non. Se non che é rentable, cerra. E por vimos cos presupostos de todos a darlle 60.000 euros a un xoven que se queira incorporar á explotación que lle cerramos previamente ao pai. Non ten lógica. Non ten lógica que gastemos o que decía Jesús, 110 millóns en extinción, que, claro, se non faz a política preventiva e de utilizar a ganadería en extensiva como limpieza, pois valo ter. Dicíamos antes, hoxe debemos ter en torno a 5.000 explotacións de leite. E debemos ter, según a Consellería, 10.000 de carne, según o Consello Regulador, pois sobre 8.000. Bueno, estamos falando de que moitas desas explotacións, das 8.000, non quero equivocarme, pero tranquilamente 6.000 teñen menos de 25 vacas. Ese tipo de explotación solo que a rentabilidade dos becerros que venden non é viable. Teñen que cerrar, non. Esa explotación xoga un papel no territorio moi importante, que nos é máis fácil axudarlle esa explotación para que siga facendo limpieza e siga mantendo cortalumes naturales que pagar bombeiros forestales apagando todo o ano. Jesús, bueno, que hai moitísimos temas, nos temos que ir pechando a tertulia, temos que facer unha segunda parte, porque nos queda moito. Pero hai moitos deberes a administración que ao final é a que ten que tamén tomar as iniciativas, non? Por falta de sillas, pois terán que vir. Terán que vir. Bueno, efectivamente, vamos a ver, problemas hai bastantes, decisións hai moitas que tomar, pero o que sí está claro é que o problema non é tomar moitas decisións, o problema é ser coherentes nas decisións que se tomen, e hai veces que hai unha falta de coherencia manifesta. Efectivamente, non é cuestión de simplemente poñer unha lei. A lei despois moitas veces hai que ver que implicacións ten ao aplicala, e hai que actuar sobre ela ao mesmo tempo. Non hai reglas matemáticas. O que sí está claro é que cando no rural se deseña unha política de futuro, non hai que pensar en períodos dun ano ou incluso dos 4 anos que dura unha legislatura. Para actuar sobre o rural hai que facer políticas a medio plazo ou incluso a longo plazo. Hai que pensar en períodos de 15, 20 anos que permitan desarrollar unha medida, porque as medidas no sector primario necesitan tempo para a súa implantación. O sector primario está en moitas mans. Ao estar en moitas mans non é fácil poñer de acordo a todos os titulares das explotacións. Entón sempre hai unha certa lentitud na súa implantación,
pero en calquera caso se lles dá un tempo, o sector primario evoluciona e tende a esos horizontes que se lle marcan. O que non pode ser estar cambiando as políticas sectoriales cada 2 por 3, porque entonces a xente o primeiro que fai é que duda do sector, se plantexa abandonar, non sabe o que vai a pasar, eso lle genera unha situación de inseguridade tremenda, e ao final moitas veces estamos a falar da España vaciada, pero como digo eu, ao mellor ten que nos preocupar máis a Galicia baleira. E iso é moitas veces é o que vemos. Efectivamente, no medio rural, no caso do vacún, pois en ternera gallega hai en torno a 8.000 explotacións, moitas delas de un tamaño pequeno, pero que fan unha labor moi importante no seu entorno, unha labor de carácter medioambiental, unha labor social e unha labor económica, porque aínda que hai explotacións que non vivan 100%, pero é un complemento económico. Entón, eso hai que reforzalo e hai que axudalo. E incluso moitas veces con políticas atractivas non é só que lle axudes, é que o mismo gandeiro dá o paso de redimensionarse e crecer. O sea, súbese a ola, por decir de alguma maneira. E iso hai que fomentalo, e iso hai que axudalo, e o que non pode ser estar con bandazos que o único que lle desperten son interrogantes que o desanimen. Polo tanto, eu creo que o concepto é non podemos deixar que Galicia sexa unha Galicia baleira. Oiche, de todos os xeitos, hai que pedir perdón porque estamos nos centrando fundamentalmente casi en ganadería, olvidándonos xa da agricultura, pero sobre todo nos estamos olvidando do que é o 75% da Galicia forestal. Non nos olvidemos que producimos a mitad da madeira de España, e que temos o debate básico de Altri aí, da moratoria do eucalipto, da plantación de piñeiro, das especies nobres, e aí hai todo un banco potencial de cultivo e de ordenación que se nos olvida casi sempre como se non formara parte do territorio e da gestión, pero un tema esencial que temos que abordar outro día, outro foro, que danse convidados, temos a tendencia a quedarnos coa parte pequena, e nos olvidamos da parte que inmensa, na gestión do territorio nos imprescindible contar con eses miles e miles de propietarios, que é o que fai difícil incluso planificar unha xestión conxunta. E cada máis é o peto económico de moitas familias, pois sí, a parte forestal. A madeira, a castaña, as setas, e logo o gran problema do monte é o abandono. É dicir, mentre nos estamos centrando ideológicamente de si se poden plantar eucaliptos ou non, o gran problema non é os eucaliptos ou os pinos. O gran problema é o abandono que queda subindo a materia, que despois cando hai incendios non funcionan os equipos de incendios que temos, porque temos para pagar carqueixales, non para pagar eses matorrales que, como cando veñen en Portugal, levan por diante todo, incluso vidas humanas. Bueno, efectivamente, un tema esencial para Galicia que tenemos que abordar noutra ocasión, e están xa convidados tamén a facelo aquí connosco. Jorge, por pechar, non falamos dunha cousa que en Begalsa eu sei que tamén é moi importante, que é esa aposta pola sostibilidade, non? A palabra de moda, a innovación, que é unha cuestión que tamén preocupa moito, non? Na vosa empresa. Sí, por supuesto. Mira, hablando de innovación, también hace un mes estuvimos visitando una cooperativa de productos de huerta, ¿no? Y le decíamos al gerente, mira, los hábitos de los consumidores están cambiando. Nosotros antes hablábamos del consumidor de manera general y ahora ya segmentamos mucho el consumidor, es decir, no compra igual. Pues la gente que tenemos entre 40 y 60 años que los de 30 a 40 que los de 20 a 30, ¿no? Entonces a esta cooperativa de productos de huerta le decíamos, mira, es que antes se vendía la lechuga y había que lavarla en casa. Ahora cada vez más la gente compra lo que llamamos cuarta gama, la lechuga ya en lista, bolsita. Para comer. Entonces tenemos que, y van a invertir en una máquina para hacer cuarta gama. Entonces, con esto que digo, diálogo entre toda la cadena, nosotros que tenemos experiencia en detectar lo que nos piden los consumidores. Y te pongo otro ejemplo, también hace unos días, bueno, la semana pasada estuve en Londres viendo cadenas de distribución y llego a una muy grande que hay allí, bueno, es Whole Foods, y veo lechuga, y le digo al gerente de la tienda, ¿pero aquí vendéis la lechuga? Me chocó que en Londres no fuera todo cuarta gama, que hubiera una exposición muy grande. Me dice, bueno, la verdad que lo que vendemos es cuarta gama, pero para darle aquí a esto
tenían la lechuga... Postureo, ¿no? Postureo. La leituga. Me chocó que en Londres la gente compraba lechuga y la lavara, ¿no? Entonces, atentos al consumidor, la innovación, diálogo de la cadena de valor. Y lo que me decías de la sostenibilidad. Nosotros, por supuesto, sostenibilidad económica, rentabilidad en la cadena de valor, pero ahora estamos muy preocupados también por la sostenibilidad medioambiental, ¿no? Es decir, por la normativa que viene, estamos con nuestros proveedores hablando de ecodiseño de envases y embalajes, de que hay que trabajar mucho ahí, medición de huella de carbono. Entonces tenemos un programa con nuestros proveedores para ayudarles a trabajar en esa línea, es decir, los grandes fabricantes y grandes proveedores, digamos que en sus empresas ya tienen mucha gente trabajando en ello, pero es verdad que los pequeños y medianos pues aún no están en ello. Entonces, bueno, tenemos un programa de acompañamiento, de ayudarles, que además con el Clusaga vamos a impulsar y con la administración, de hacer jornadas de formación abiertas para trabajar ahí, con diseño de envases y embalajes, medición de huella de carbono, medición de huella hídrica, porque entendemos que el concepto de sostenibilidad nos va a venir y tenemos, y bueno, y es una preocupación ambiental que tenemos todos, ¿no? Método de paso en eso, meter la doble etiquetaje, donde al consumidor vea que aparte de lo que paga por el producto, cuánto paga por el tema de bienestar animal, cuánto paga por las exigencias medioambientales. Pues claro, formarnos, nosotros encantados, porque vivimos en el territorio, convivir con el medio ambiente los primeros. Ahora, el externalizar los costes sobre el que ya no tiene ingresos es lo que mata. A ver, sí que es verdad que a veces trabajar en, pues a lo mejor en ecodiseño de envases y embalajes, cuando aún es un tema incipiente, sí, puede ser caro, ¿no? Pero si al final todos trabajamos, todos vemos y buscamos formas de hacer lo mismo de otra manera, pues siendo más sostenibles. Al final, evidentemente puede ser que sea más costoso en algún momento, pero tenemos que ver la manera de hacerlo. Beneficios a lo comprar. Exactamente. Pero tamén non deja de ser, o sea, non deixa de ser unha doble vara de medir, porque a Unión Europea moitas veces se preocupa moito por o benestar animal, por a sostenibilidade medioambiental, por non sei que, e despois importa de onde cadra, como cadra, e sin problema ningún. Entón, hombre, vamos a ver, si queremos meternos en ese campo, non lle abramos a porta aos que non están cumprindo nese campo. Mira, porque senón é unha penalización moi grande ao agricultor e ao gandeiro propio. Jesús, eu poño un exemplo con nombre e apellido sin citar, e con iso pechamos. Sin citar ao delincuente. Eu vin hai un mes como as 7 explotacións se lles deixaba de recoller o leite alegando que non cumplían o proceso de bienestar animal porque tiñan as vacas trabadas. As vacas trabadas para dormir de noite. Era zona de montaña, dormían de noite trabadas e salían a mañá ali. Aparentemente, unha empresa exige uns criterios de bienestar animal que non son aplicables hasta o 2027, pero yo aplica de golpe eso. Ao final, estaba vendendo leite ao precio de mercado, ao mínimo que paga en Galicia, 42, deixalle de recoller o leite, se teñen que buscar un intermediario que yo recolle, eso sí, a 34, e ese leite que non cumplía bienestar animal, que o ten que vender 8 céntimos máis barato a un intermediario, ese intermediario colle ese leite e yo leva xunto á mesma empresa que pola mañá tiño o ataque de cornos medioambientais. Pois sempre tremendo. É dicir, cando se utilizan os criterios de forma sesgada e de forma sempre para terminar no mesmo, podemos facer agricultores cojonudamente cumpridores do medio ambiente, pero que deciden pechar porque non lle dan o Exacto. Bueno, temos que deixar aquí, pero quedan moitos temas en todo caso arriba da mesa moi interesantes, moitos deberes para a administración, tamén para todos elementos do sector, non? Tamén o gandeiro ten que facer a súa parte, o monte que temos que telo ordenado, a Unión Europea que ten que ser coherente e non caer en contradiccións, pero bueno, sobre todo isto eu convido-os a volver outro día e a seguir un pouco falando, como di Jorge, non falar, non? Tamén é a clave para chegar a acordos. Deixámoslo aquí, grazas Jorge Iroa, Roberto García, Jesús González, grazas os tres por acompañarnos, a todos grazas por seguir un día máis os foros del Correo Gallego.